lamentable. Paréceme lamentable. Paréceme lamentable, por unha parte, que o Partido Popular utilice e se aproveite dun goberno que é evidente que o tivo moi complicado, e xa quero poñer en valor o traballo do alcalde de Miguel, non? Que además é o meu compañeiro nesta casa, porque eu creo que todas e todos sabemos que a situación, eso é evidente, é unha situación complicada, difícil, e creo que a responsabilidade de verdade, digo honestamente, a responsabilidade da oposición é garantir a un ano das eleccións que haxa estabilidade e que na túa cidade se poida traballar con tranquilidade, facendo oposición, por suposto, pero utilizando a unha persoa que na miña opinión, eu tamén, que fun concelleira, que formei parte dun goberno, dunha lista, dun proxecto, eu teño claro, eu se non estou contenta, eu pola mesma porta que entrei, saio. Iso é o que eu creo que hai que facer. Se eres unha persoa que, non sei, que tes un mínimo de sentido común e de criterio co proxecto e mirando con amplitude. Non podes tomar decisións de maneira individual. Nunca. Na política. Nunca podes pensar soamente en ti.